Os talleres de desenvolvemento cognitivo organizados polo Concello e a Faor remataron hoxe e voltarán no mes de setembro. O Centro Comercial Aberto celebrará este venres e sábado os Días Locos con descontos en 35 comercios, animación de rúa e pinchos. Esta mañá presentouse no Carballiño o Campeonato Galego de Patinaxe Artístico Show que terá lugar este sábado no municipio. O Club Deportivo Arenteiro anuncia que o seu capitán Dani Portela non estará cos verdes na próxima tempada en Segunda Federación. Hola a todos, moi boa noite. Comezamos hoxe falando dunha moi boa nova, sobre todo para as familias e para as persoas maiores. A Xunta de Galicia conseguiu reducir neste último ano un 28% o tempo de espera desas valoracións de dependencia para os coidados e melloras destas persoas. A conselleira de Políticas Sociales e Xuventude, Fabiola García, destacou que no último ano reduciuse nun 28% o tempo que unha persoa espera por unha valoración en dependencia. Fabiola García achacou este descenso nos tempos de agarda ao reforzo do persoal dos equipos de valoración, que se fixo hai 8 meses, ca contratación de 36 profesionais, entre terapeutas, médicos, psicólogos e traballadores sociais. A conselleira informou que, froito destas novas incorporacións, no primeiro cuadrimestre deste ano incrementáronse en máis dun 31% as valoracións de grau de dependencia con respecto ao 2021. Ademais, se enmarcou este reforzo no persoal no plan de choque en dependencia que está a desenvolver o Executivo Autonómico e que ten como obxectivo reducir a metade os tempos de espera que se rexistran na actualidade. E seguimos falando de persoas maiores, neste caso do Carballiño. Hoxe tivo lugar a última clase deses talleres de desenvolvemento cognitivo organizados polo Concello e a Asociación A Faor. Hoxe nas instalacións do Bo Día Familia tivo lugar a clausura dos talleres de memoria organizados por A Faor, Asociación de Familias de Enfermos de Alzheimer de Ourense, e que conta cunha trintena de usuarios no Carballiño, que realizan 2 días a semana actividades de memoria e desenvolvemento cognitivo. Ademais da última sesión, hoxe recibiron un diploma polo esforzo feito nos últimos meses. A actividade retomarase en setembro, despois de un merecido descanso no verán. Es el último día, antes de las vacaciones de verano, y después retomaremos la actividad en septiembre, como todos los años. Es un periodo para que también descansen, ¿no? Vienen 2 días a la semana, talleres de 1 hora y media, tenemos 2 grupos, y realizan actividades de estimulación cognitiva en ejercicios orales, ejercicios fichas escritas también, dirigidas o orientadas por una profesional de nuestra asociación. Esta actividade conta ca colaboración do Concello do Carballiño e leva en marcha 8 anos, incrementando as persoas interesadas cada vez máis, a pesar do descenso pola pandemia. Poden participar tanto persoas sanas que queiran previr o deterioro ou aquelas que xa presentan algún deterioro cognitivo. Hacemos con el Concello de Carballiño e llevamos ya muchos años realizándolo e todos los años tenemos la posibilidad de hacerlo. Cada vez tenemos más demanda, de hecho este año han incrementado bastante. Con la pandemia tuvimos un pequeño bajón por las circunstancias del miedo que tenían las personas mayores para acudir a este tipo de actividades, pero ahora cada vez se incrementa más y tenemos más demanda para septiembre. Una persona puede ser una persona que quiera ejercitar sus capacidades cognitivas de cara a un envejecimiento activo saludable, o una persona que tenga un deterioro cognitivo leve que necesite este tipo de estimulación cognitiva para poder ejercitar y rehabilitar sus capacidades cognitivas. Froito desta colaboración co Concello, hoxe estivo tamén a concelleira de Servizos Sociais, Guadalupe Sobrado, quen destacou a importante labor deste colectivo para a veciñanza.
Todos os que queiran inscribirse nestes talleres poderán facelo a partir de setembro a través da Asociación AFAOR. Temos agora esta pandemia, entre comillas, chamada Alzheimer, que é unha enfermedad horrible e, por lo menos, pues, intentamos que se retrase el maior tempo posible. E entón, mediante a estimulación, os trabajos e todo o que facen, a ver se conseguimos, por lo menos, que non avance tan rápido. Están todos encantados, acabo de hablar con ellos, están felices hasta en este momento, pues les amarga abandonar ahora el curso, porque, bueno, vienen encantadísimos y hay un buen ambiente, se llevan todos genial. Y la verdad que yo me siento muy orgullosa como concelleira de poder contribuir a que esta gente, pues, que avance y que esté entretenida y acordarnos de ellos, porque podemos ser nosotros en un futuro, pues, estar igual que ellos. E ademais tamén nos últimos días estivo presente no Carballiño esa proba piloto da Xunta de Galicia como é a Oficina Agraria Móvil. Estivo ubicada na Pista Roxa. Hoxe estivemos coñecendo as súas instalacións. Trátase de acercar todos eses trámites relacionados co medio rural á cidadanía. A Oficina Agraria Móvil é un servizo itinerante pioneiro para facilitar a xestión dos trámites no rural. As explotacións agropecuarias disporán de a menos 15 minutos dun punto no que poidan realizar trámites administrativos e recibir formación e información, sobre todo correlacionado ca súa actividade. A oficina conta con persoal para prestar os servizos administrativos, técnicos e veterinarios e anunciará con antelación as rutas a realizar para que os cidadáns saiban onde e cando se van situar en todo momento. Nos últimos días estivo no Carballiño e ofrece un servizo que se pode tamén realizar no centro comarcal, pero deste xeito máis preto. E falamos agora de novo de un pulo para o comercio de proximidade. O Centro Comercial Aberto organizará mañá venres e o próximo sábado os Días Locos. Trátanse de ofertas e descontos en 35 locais do Carballiño e tamén colaborarán 12 locais hostaleiros ofrecendo pinchos. Haberá animación de rúa e tamén actividades para os máis pequenos. O Centro Comercial Aberto do Carballiño presentou esta mañá un novo evento, os Días Locos, que terán lugar o 17 e 18 de xuño, mañá venres e o sábado, nas rúas do Carballiño, locais comerciais e hostaleiros. Participan un total de 35 comercios asociados ofrecendo descontos especiais. Esta vez prolongámoslo en vez de un día, ímolo facer dous días, non? Por eso empezamos co que a campaña o 17 venres e tamén se realizará o sábado. O sea, son dous días no que as tendas nesta ocasión colaboran 35 establecementos asociados nesta actividade pondo ofertas e promocións e descontos especiais neste dous días, venres 17 e sábado 18 de xuño. Ademais, as principais rúas da vila estarán amenizadas. Mañá venres haberá música de charanga e haberá atraccións infantís. Un hinchable situado na rúa Curros Enríquez e un touro mecánico infantil situado na praza Emilia Pardo Bazán. O sábado, durante todo o día, as rúas estarán amenizadas con música e zancudos. Ademais, realizarase o sorteo de vales por valor de 300 euros entre todas as persoas que se animen a realizar unha compra. Tamén haberá 12 establecementos de restauración e repostería en colaboración ca actividade que ofrecerán degustación de tapas. Bueno, aparte, como sabedes, o CCA sempre, absolutamente sempre, en todas as súas campañas, premiamos a fidelidade do cliente, a confianza de mercar no comercio local, en esta ocasión non iba a ser menos. Entón, sorteamos 300 euros en vales de compra, vale? As tendas participantes entregarán ao cliente que consuma unha papeleta, vale, para entrar no sorteo, e o sorteo realizarase o día 20 ás 12 da mañá nas redes sociais da Asociación Centro Comercial Aberto. Vale, por outra banda, para acceder tamén a esas actividades infantís, tamén recibirán unha papeleta desde os establecementos asociados.
Bueno, como non, o comercio no Carballiño non se entende sin estar acompañado dos compañeiros de hostelería, non? En esta ocasión, como sempre, pois fixemos esa chamada de si querían colaborar, por suposto recibimos unha resposta super positiva e temos 12 establecementos hosteleiros asociados que van a participar invitando os clientes en unha degustación de tapas variadas. Tamén se lle entrega unha papeleta ao cliente do establecemento comercial para acudir a estes locais hosteleiros a degustación de tapas, igual que os compañeiros de confitería Cerviño que farán unha degustación dulce. Na presentación esta mañá de este evento estivo tamén a concelleira de Comercio, Silvia Baranda, quen destacou o traballo feito polo Centro Comercial Aberto a prol do comercio local e convidou a todo mundo a apoiar as vendas de proximidade. Carlocos no Carballiño, estamos a falar de un evento que vai transcurrir ao longo do venres e do sábado, con sorteos, con animación na calle e todo para apoiar o comercio do Carballiño. Está claro que nos momentos que estamos a vivir, despois da pandemia e agora con todos os problemas que estamos a ter e todas as subidas, a economía non está moi loable, que podamos decir, e entonces hai que incentivar o comercio de alguna maneira. E o CCA está a facer unha labor estupenda, axudando a toda esta xente que está a pasar mal, e desde o Concello queremos apoiar e queremos animar a xente a que asistan os eventos, que compren o Carballiño, eso sobre todo sempre o digo, que hai que axudar a xente do povo e deixarse de ir a grandes áreas comerciales, que de vez en cando podese ir, evidentemente, pero bueno, necesita a pequena empresa e o que máis o necesita. Pero comercio e hostelería sempre van moi unidos e por eso creemos que é importante facer partícipe desta festa de verán e destos días locos que queremos. Creemos tamén que a xente nos fai un pouco de falta un día loco. Fai moito tempo que estamos un pouco apagados. Por outra banda, quero destacar o agradecemento, por suposto, ao Concello. Podemos destacar que esta campaña é cofinanciada pola subvención que aporta o Concello do Carballiño a Asociación Carballiño Centro Comercial e Aberto, igual que dar as gracias á Xunta de Galicia, a Vicepresidencia Segunda da Consellería de Economía, Industria e Innovación. E tamén para esta fin de semana, pensando nos máis pequenos, o novo cine de Leiro trae a nova estrea de Pixar. Trátase de Lightyear, unha película centrada na historia dunha das persoaxes de Toy Story, Buzz Lightyear. O novo cine de Leiro trae para esta fin de semana un filme pensado nos máis pequenos. Trátase da recentemente estreada nova entrega de Pixar, Lightyear, protagonizada por unha das persoaxes máis icónicas de Toy Story. É a historia de orixe de Buzz Lightyear, o héroe que inspirou o xoguete e que nos presenta o lendario Space Ranger, que acabará con xeracións de fans. Poderase ver o venres, sábado e domingo en sesións ás 4 da tarde, ás 6:15 e ás 8:30, e o luns e xoves próximos ás 6:15 e ás 8:30. Let all the children do it. E hoxe, 16 de xuño, é o Día Internacional das Remesas Familiares. Vale, para hacernos unha idea, a la superficie de Perú e Ecuador juntos. Este evento foi establecido por decreto da Organización das Nacións Unidas, co obxectivo de recoñecer a importancia da contribución económica que realizan os traballadores migrantes en todo o mundo para a mellora da calidade de vida das súas familias nos diferentes países dos que proceden, sendo estas achegas tamén meritorias para o desenvolvemento económico e o avance das nacións.
ya que contribuye a la desaparición. A remesas familiares consiste en envío de dinero y otros recursos como alimentos y medicamentos por parte de los emigrantes de cualquiera parte del mundo o su país de origen, destinados a cubrir gastos básicos para manutención de sus familiares. La contaminación del agua. Sin embargo, los gobiernos se comprometen de aquí a 2030 a luchar contra la desertificación. Esta mañana también se presentó otro evento para este fin de semana no Carballiño. Trátase do Campeonato Galego de Patinaje Artístico Show en categoría segunda. Estivemos en esta presentación y contámosles más detalles. Esta mañana tuvo lugar a presentación do Campeonato Galego de Patinaje Artística Show en segunda categoría, que terá lugar este sábado dende as 5:30 da tarde no pabillón Paco Chao do Carballiño e que será unha das probas máis importantes de Galicia. Por el patinaje, por la confianza que amosa a Federación Galega de Patinaje o Comité no noso club para organizar este evento, que é un dos máis grandes que se pode organizar na comunidade. Importante para o clube, vai ser un reto organizativo espectacular. Vamos poñer a prova todas as nosas capacidades de coordinación. Estamos traballando moitísima xente para que isto, para poder leválo adiante. Vai nos dar moitísima visibilidade, tanto a nos como ao Carballiño. Vamos nos poñer outra vez no mapa, con letras grandes, ademais. O que está demostrando este club é que, traballando desde a base, desde o deporte base, facendo ben, pouco a pouco, a modo, sen empresas, estamos nos posicionando nas partes altas das clasificacións, estamos nas partes altas dos podios, somos das apostas xanas para as primeiras posicións de deporte. Organizado polo Club de Patinaxe AEDE do Carballiño, traerá un total de 333 patinadores, 40 técnicos, 35 delegados e 23 clubes, que amosarán un total de 30 coreografías, que ademais serán retransmitidas por streaming e tamén en pantallas no exterior do pabillón, ou non haberá aforo suficiente para todos. As 5 menos cuarto da tarde quedan en taquilla a venta unhas 200 entradas. Vamos a poñer pantallas na parte exterior do pabellón, por si alguén quere arrimarse por ali a participar da festa do patinaxe deste fin de semana, pois que tamén poda disfrutarlo ali fora. Na presentación deste evento estivo tamén a concelleira de Deportes, Silvia Baranda, quen agradeceu a labor feita polo Club AEDE para conseguir traer un campeonato deste nivel ao Carballiño, que ademais repercutirá tamén na chegada de xente á vila para coñecer e quedarse. Quero darlle as gracias ao Club AEDE, porque sin eles isto non sería posible, non podría vir a Carballiño. Estamos a falar de 400 patinadoras de toda Galicia, ca súas respectivas familias, o sea que é un acontecemento que vai atraer aproximadamente entre 1.000 e 1.200 persoas a este povo. Xente que vai coñecer o Carballiño, vai consumir en Carballiño e todo o que sea atraer xente para este povo, pois é de agradecer. Entón, están a facer unha labor que, xa digo, sin ningún tipo de interese, máis que traballar e porque lle gusta e por o ben do deporte. Nos desde o Concello queremos darlle, xa digo, outra vez as gracias por o traballo que están a facer. Os que queirades, non sei se haberá capacidade, pero bueno, desde fora creo que se van a poñer unhas pantallas para ser de que queira acercarse a ver. A verdade é que é un espectáculo, eu que tuve a oportunidade de estar moitas veces, é un espectáculo, é moito traballo destas nenas ao longo do ano. Case 1.500 persoas daránse cita no Carballiño, un motor económico importante, algo que para o clube tamén é unha motivación extra o conseguir que así sexa. Meter realmente unhas 1.400 persoas no povo que van a ter que consumir aquí sí ou sí, porque veñen de mañá e o campeonato é de tarde, co cal hai que comer no Carballiño, non queda outra. En un momento no que ven moi ben que esa xente consuma no Carballiño, vale? Sabemos que neste momento este campeonato sí vai ser un motor importante para a economía, estamos encantados de que sea así, o sea, de feito fixamos toda a forza posible para traer este campeonato para aquí, ¿no? A outra cita ca patinaxe esta fin de semana será o domingo, ca gala de fin de curso das escolas de patinaxe, organizada tamén polo Club AEDE. Será tamén no pabillón Paco Chao dende as 6 da tarde.
festa das familias, onde as familias poden ver todo o que levan progresado os seus nenos. Bueno, vai ser un día, penso que espectacular, sobre todo, con palabras grandes, bonito, ¿no? E tamén nos deportes, neste caso, a cara amarga do fútbol e as súas fichaxes. Hoxe, soubemos por parte do Club Deportivo Arenteiro que Dani Portela, o seu capitán, non seguirá formando parte do clube nesta próxima tempada. A través de redes sociais, palabras de agradecemento para o capitán. O Club Deportivo Arenteiro anunciaba a través das súas redes sociais que para a próxima tempada 2022-2023 o seu actual capitán Dani Portela xa non formaría parte do seu plantel. O clube agradeceu o seu esforzo, dedicación e traballo e o seu alma de liderazgo, que en parte foi a clave do éxito. Recórdanlle que esta, o Arenteiro, é a súa casa e a súa familia. Esta é unha das moitas novidades que iremos coñecendo ao longo das próximas semanas, nas que haberá renovacións, despedidas, pero tamén chegarán caras novas. En canto á previsión meteorolóxica para mañá venres, manteremos todavía altas temperaturas de novo, aínda que de cara a fin de semana baixarán acompañadas de choivas tamén. No Carballiño, mañá as temperaturas estarán nos 16 graos de mínima e as máximas aínda rozarán os 33. Na capital do Ribeiro, como sempre, un pouco máis de calor. As mínimas estarán nos 18 graos e as máximas nos 35. Recordamos algunhas recomendacións para as que todavía son temperaturas altas, como evitar de sair da casa durante as horas centrais do día, beber máis líquidos, evitar comidas copiosas, reducir a actividade física e descansar a miúdo a sombra. Tamén recordamos que se axude a aquelas persoas que poidan sufrir máis os efectos da calor, como os maiores, os nenos ou as persoas enfermas. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para os próximos días será de Lola Campos na rúa Calvo Sotelo número 16. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. Os talleres de desenvolvemento cognitivo organizados polo Concello e a FAOR remataron hoxe e voltarán no mes de setembro. O Centro Comercial Aberto celebrará este venres e sábado os Días Locos con descontos en 35 comercios, animación de rúa e pinchos. Esta mañá presentouse no Carballiño o Campeonato Galego de Patinaxe Artístico Show que terá lugar este sábado no municipio. O Club Deportivo Arenteiro anuncia que o seu capitán Dani Portela non estará cos verdes na próxima tempada en Segunda Federación.